Ribeira celebrou esta mañá a gala de clausura do proxecto educativo Diversos, unha iniciativa musical que xa vai pola súa segunda edición, en a que participaron 11 centros escolares do municipio. O Auditorio de Ribeira acolleu a gala que puxo fin ao proxecto Diversos, no que o alumnado de quinto de primaria de 11 colexios participou en obradoiros creativos impartidos polo músico Fernando Pérez e a técnica audiovisual Alba Pegó. Esta segunda iniciativa de Diversos, pois con Susana tamén a pedagoga a cabeza e o equipo de Fernando e Alba, non? Que ao final pois traen ás aulas a estes 13 centros de educación primaria o que son pois esa educación tan necesaria en valores, en corresponsabilidade e en igualdade. Creo que a base de todo do futuro, non? Os rapaces, os nenos, as nenas son o futuro e polo tanto aí é onde temos que traballar pois todos esos valores. Durante as sesións, os nenos e nenas compuxeron os seus propios temas musicais para transmitir mensaxes de diversidade, respeto e igualdade, empregando a música como ferramenta de expresión e aprendizaxe. Este proxecto, resumindo moito, de que se trata de levar ás aulas a música, que consideramos a máis unha parte importante da educación ou do desenvolvemento do alumnado, e facelo a través da mensaxe de diversidade, de respeto, de tolerancia, de non violencia, que creemos que ademais é unha mensaxe moi importante para traballar nas aulas, porque, bueno, non se nos está quedando unha sociedade precisamente bonita, e necesitamos lanzar estas mensaxes e creemos que facelo a través da música é unha boa ferramenta tanto didáctica como a nivel de desenvolvemento emocional e social. A experiencia foi cualificada de maneira positiva. Dende a organización aseguran que os nenos tiveron a oportunidade de achegarse ao proceso creativo musical e de reforzar valores fundamentais a través da arte. A verdade é que a experiencia é moi boa, porque, por un lado, o alumnado non sempre ten a oportunidade de facer unha canción e entonces, bueno, pois, facela, ver tamén un poquinho o proceso, non, de escribir unha letra, para lanzar unha mensaxe, relacionala ca poesía, e despois buscarlle unha música, cantala. Bueno, pois a verdade é que eu, polo que a impresión que me dá é que o alumnado queda moi contento facendo esta actividade. Dende a Concellería de Servizos Sociais agradeceron o traballo de todo o equipo implicado no programa e adiantaron a súa intención de dar continuidade á iniciativa cunha terceira edición o vindeiro ano. Darle enhorabuena a todos los responsables, al departamento, para el gobierno municipal y yo como concejal de servicios sociales, educar en valores, educar desde la música, desde estos vídeos, viendo toda esta juventud y estos niños, pues es fundamental. Un proxecto educativo que une música e valores e que, segundo o Concello, seguirá medrando nas aulas de Ribeira.